Na última imaxe que temos de José Manuel Martínez Quintáns vémolo como na maioría das que ilustran a súa biografía coas esposas postas. Foi o 19 de xaneiro, na última vista do xuízo polo que acaba de ser condenado a 24 anos e 4 meses de cadea. Unha sentenza máis na historia de Pandolo, o alcume dun dos protagonistas da crónica negra galega dos últimos 30 anos, un nome que coñecen ben no seu Mazaricos natal. Eu só o que escoito por aquí, pero teñe medo. A xente teñe medo porque, non sei, hombre, se o temos tan cerca, é un risco. A última condena a Pandolo é por tenza ilícita de armas, intento de roubo con violencia e unha dobre tentativa de homicidio nesta casa de Ordes. Empezaron a un coche e me salieron 4 ou 5 personas de la familia, me golpearon, empezaron a golpearme e ya no había aquí. Yo apunté con la pistola a la gente. ¿Usted apuntó con la pistola? Pero en ningún momento llegué a disparar. José Manuel Martínez Quintáns ten 52 anos e detivérono en 55 ocasións. O cárcere é o seu segundo fogar tras esta casa de Mazaricos de onde tivo que marchar moi novo tras os seus primeiros problemas coa xustiza. O seu historial criminal inclúe roubos, asaltos, intentos de agresión sexual, de homicidio e mesmo disparos contra axentes da Garda Civil, como en 2007 en Sarria. Unha patrulla quixo identificalo tras velo merodeando en actitude sospeitosa preto dunha gasolineira de Paradela e a bordo dun Seat Ibiza que acababa de roubar durante un permiso penitenciario. Nós estábamos ali nun bar que pasou un coche blanco e detrás, a gran velocidade, e detrás unha patrulla da Garda Civil. Aos poucos minutos nós salimos co coche e ouse dúas detonacións, como 2 disparos. A cartera tiña salida, pasa que se ve que ele non sabía. O mellor ele non sabía que tiña salida e viuse acorralado e foi cando atravesou o coche cando lle disparou eles porque iban encima. Digo eu que pensaría que se acabara a carretera porque era estreito, moi estreitiño, entonces ao mellor ele pensou eso. Pandolo empregou unha escopeta comprada a un colombiano nun club de alterne. Tras disparar escapou a pé campo a través, ata que puido roubar outro coche co que se acabou esnafrando xa en Salamanca. Ironías do destino, acabou detido cando volvía a casa en autobús. Por aquel tiroteo caéronlle 20 anos. Cando estaba a piques de rematalos, a Garda Civil cree que cometeu un dos seus crimes máis truculentos, un dobre asasinato en Mazaricos e Culleredo. As vítimas, Antonio Tuñas, 72 anos, e Javier Iglesias, de 50, desapareceron coincidindo con senllas saídas da cadea de Pandolo en 2022. Tras unha longa busca, roupa e anacos dos corpos dos dous homes apareceron neste monte de Mazaricos, moi preto da casa natal do sospeitoso. O primeiro dos mortos mantiña disputas coa nai de Pandolo e o segundo participara con el nalgúns negocios escuros que, sospeitan os axentes, acabaron en desencontro. De confirmarse sería a súa primeira condena por consumar un delito polo que ata agora só fora condenado en grao de tentativa. No seu último xuízo, a súa defensa tratou de alegar como eximente os problemas mentais de Pandolo. Nos llama poderosamente la atención y que se nos haya negado la práctica de una prueba trascendental como es que sea visto por un especialista psiquiatra. Sí es cierto que hay un informe pericial forense, pero queríamos sondar en esa situación, dado que este señor tiene una esquizofrenia sin tratar desde hace al menos 10 años. Pero a estrategia non surtiu efecto. Pandolo volve outra vez dormir entre reixas, o lugar onde previsiblemente pasará boa parte do que lle quede de vida.